Ola, un saúdo, unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández e falavos como de costumbre dende Jackson, no estado de Tennessee, nos Estados Unidos de América, 1:05 aquí en Jackson. Estamos a 12 de novembro e vaya magnífico sol que demos aí fora na cidade de Jackson. Pero xa digo que non falamos aquí de meteoroloxía, senón que imos falar esta noite para vos aí en Vigo, esta tarde para min aquí nos Estados Unidos, dun empate do Celta que, bueno, mesmo puido ser unha vitoria, tamén podería ter sido en boa lógica unha derrota, pero finalmente un punto pro Celta, un punto pro Betis, Betis 2, Celta 2, con goles de Javi Rodríguez e tamén de Tasos Dubicas, despois dunha magnífica xogada do sueco Viliot Svedberg. Grazas a todos e a todas por estar aí ao outro lado da liña cibernética. Está por aí Vicente Javier no Zúñiga, no chat. Está tamén Jaime Soto, Manuel Seijo. Grazas por estar aí, comentade, participade. Iso é algo que sempre nos gusta ver. Tino Vaz tamén está por aí. E en Vigo, que ademais está de volta porque estivo no Benito Villamarín, porque Fernando está a viaxar moito pola xeografía española para seguir o Real Club Celta in situ, en vivo, en directo, como debe ser, pero agora está perto do Estadio Municipal de Balaídos. Fernando Rodríguez Estévez, benvido ao Bar Celeste. ¿Qué tal, Antón? Un placer volver a verte aquí en directo en el Bar Celeste. Un saludo para todos los celtistas, bueno, pues repartidos por el mundo. Y bueno, efectivamente sí, este año está coincidiendo, no es que lo haya planificado, se está dando simplemente, se está dando que estoy teniendo la opción de, bueno, pues hacer escapadas de fin de semana a lugares o bien donde tengo familiares, como fue este último caso, que está mi sobrina Mercedes estudiando en Sevilla, que, por cierto, agradecerle el tour que hizo conmigo turístico, lo que me enseñó de Sevilla en el tiempo que estuve, que fueron 24 horas contadas. Fue un placer estar con ella allí. Y, por cierto, hablando de Mercedes, una nueva celtista, tiene el carnet celtista, así que la hemos captado, yo creo que para largo, según lo que he conversado con ella. Bueno, cantos máis celtistas ao longo do mundo, ao longo de diversas xeografías, mellor. É un grande celtista, porque sabemos que é un grande celtista que non está en Vigo, senón que está en Ourense, que é Ourensán, pero un verdadeiro celtista que ten unha canle que a mí me gusta moito e na que ás veces aparezo, que é a canle de YouTube do señor Pablo, ou Pavlov. Aí está Pablo Verdeal, benvido ao Bar Celeste, despois duns meses de non apareceres por aquí. Pois moi boas noites, tardes por Jackson, por aquí xa non hai sol, nin boa meteoroloxía, nin nada de nada. Bueno, tuven que coller unha baixa no traballo para volver ao Bar Celeste. Tú miras que difícil son as cousas, sí, señor. Bueno, un pouco representando ese ourensanismo que, por desgracia, nesa última xogada se liu un pouco tocada. Despois falaremos do transcurso do partido. E, como sempre, Antón, un gusto falar contigo, falar con Fer e con todos os do chat. Pois un gusto terte aquí tamén no Bar Celeste. Bueno, comezamos xa a falar do partido. Este foi un partido no que o Celta, en boa lógica, puido perder. Tamén, desafiando a lógica, puido gañar 1-2 e despois o resultado final foi 2-2. O Celta marca 2 goles, tamén o Betis marca 2 goles. Eu penso que o Betis foi mellor co Celta neste partido, entón, por iso digo, dúbidas polo xogo, pero evidentemente ledicia por ese punto. O Celta xa suma 17, está na 11ª posición, na metade da táboa, que é o que eu máis ou menos penso que vai ocorrer na parte final desta liga, non? Entón, dúas preguntas que teñen que ver co partido. Primeiro, como viste o partido? Como vistes o xogo do Celta? E tamén como é que o Celta fora da casa, pois, en moitos casos, ten tantos problemas para crear bo xogo. Esta é a miña opinión. A ver que pensades vos, Pablo, e despois Fernando. Pois, a verdade é que é un misterio. Eu logo falando xa a tempo de que a diferencia do Celta en Balaídos e lonxe é evidente, ten que ser así, pero non tantísima, non? O sea, eu non entendo como factor campo. Sí que é certo que isto quizáis deberían pecar un poquinho máis a xuventude,
porque ao final ter 20.000 persoas a favor ou 50.000 en contra, 49.999 Fer a favor ali no campo do Betis, sí que igual pode facer tremer un poquinho máis as pernas o Javi Rodríguez, que lógicamente non foi o caso, o Hugo Sotelo, o Álvarez, pero bueno, hai outros xogadores que non entendo porque pegan ese baixón de rendemento, e non sei se ten que ver de banquiño. Hoxe haberá que repartir algo de responsabilidades. Creo que o mal xogo do Celta non foi demasiado responsable del Claudio Giraldez neste caso. Sí que penso que hai varias individualidades que non estuveron á altura do partido. Para min houve un pequeno baixón de Marcos Alonso, se falamos da parte de atrás, lóxicamente acostumándonos un pouco a un nivel moi bo, pero que ven sendo a defensa do Celta nos últimos anos, incluso poderíamos decir, pero sobre todo na parte de arriba, se vas subindo liñas, a min ese doble centro do campo con Fran Beltrán e con Hugo Sotelo non me acabou de convencer. Creo que, de feito, a xente que entrou desde o banquillo mellorou un pouco a cousa. E despois, lixeira desconexión de Borja Iglesias e o nome de Iago Aspas, que aparece aquí como un dos grandes xogadores que votamos de menos, ou eu polo menos votei de menos neste partido contra o Betis. É difícil valorar positivamente un punto tendo 3 a falta de segundos, pero eu creo que o Celta estuvo lonxe de merecer incluso un punto neste partido. Eu niso estou de acordo. Fernando estivo en directo, en vivo, in situ, no Benito Villamarín, que, bueno, hai tamén, Fernando, un comentario breve de Fernando que me enviou en forma de audio que podedes ver na canle do Barceleste, pero, Fernando, como lees ese partido? Gustouche o Celta? Non che gustou moito? Que podes dicir dese Celta fora da casa que está a ter problemas eu penso, para facer bo xogo? Bueno, voy a empezar por el principio y por un concepto que has repetido al menos 2 veces, Antón. La buena lógica. Y yo hago una pregunta. ¿Cuántas veces se produce la buena lógica en el fútbol que vemos en Primera División? Yo creo que pocas. ¿Cuántas veces el Celta, por poner un ejemplo, que es el más cercano, merece ganar y no gana? Es decir, yo lo de la buena lógica y la justicia y el merecimiento hace tiempo que lo dejé de lado en el fútbol, aunque es verdad que me gusta jugar bien y ganar por jugar bien, pero la realidad te responde de una manera radicalmente distinta. Entonces, yo, en mi opinión, la buena lógica la dejaría aparte, ¿no? Después, coincido contigo, Antón, en que el Celta va a acabar aproximadamente donde está ahora. Ahí estamos de acuerdo. Mi pronóstico es el mismo. Yo creo que vamos a estar ahí, más o menos. No estaremos cerca ni mucho menos del descenso, a pesar de que está más apretada la cosa que el año pasado. O sea, no esta ganga, esta cosa barata de la permanencia, ya podemos ir olvidándonos. Está la cosa muy, muy ajustada ahí abajo, con lo cual, una cosa es decir ese pronóstico que yo veo por cómo se están haciendo las cosas, otra cosa es decir que va a ser tan fácil como el año pasado, que era muy fácil, pero nos lo pusimos difícil nosotros mismos, ¿no? Yo creo que este año sí que vamos a estar ahí donde estamos ahora, pero ni mucho menos va a haber ese abismo del año pasado. Luego, el ambiente, efectivamente, unas 50.000 personas aproximadamente podían estar el otro día en el Benito Villamarín. Es brutal el ambiente que se crea en este estadio, y ya no os digo cuando marca el equipo local, claro, o sea, es bestial la presión que se hace, ¿no? Y justamente ahí es donde empiezo a estar en desacuerdo con lo que estoy oyendo, porque justamente ahí yo le doy muchísimo valor a que este equipo, que es mayoritariamente joven, el Celta, en ningún momento ni notó esa presión, especialmente al principio, ni los vi precipitados, ni los vi ansiosos, ni nada por el estilo. O sea, me pareció que sobre todo lo que estaba reinando en el equipo vigués era la tranquilidad. Es verdad que al principio el partido se estaba como llevando por un cauce de tanteo, ni el Betis apretaba mucho, ni el Celta tampoco es verdad que llegaba arriba. De hecho, el primer gol llega después de prácticamente hacer nada. O sea, el Celta llega a puerta creo que es con un córner o con un centro de lateral, y marca Javi Rodríguez. Entonces, esto lo quiero poner en valor. Es decir, ¿cuántas veces ha llegado el Celta a muchos partidos, 1000 veces, y no ha metido ningún gol? ¿Y cuántas veces hemos dicho que hemos llegado 1000 veces a puerta y no somos capaces de meter? Pues en este partido se produce exactamente lo contrario. El Celta no llega a puerta, y cuando llega una vez y llega de aquella manera, de repente gol.
Es decir, yo creo que esto es algo de lo que nos tenemos que alegrar. Un equipo que realmente no ha creado demasiado para meter un gol y se adelanta en un estadio con esa presión, con ese ambiente, se adelanta con un gol de Javi Rodríguez, precisamente, o sea, uno de los canteranos, uno de los más jóvenes de la plantilla, ¿no? Y luego, dando nombres propios, hablabas tú antes, Pablo, de Marcos Alonso. Yo creo que he visto otro partido, es decir, Marcos Alonso, especialmente en la segunda parte, está a un nivel buenísimo, al nivel que nos está acostumbrando a verle estos partidos. La primera te lo podría discutir, pero vamos, la segunda para mí es de lo mejor que he visto en la defensa. Y sí coincido en lo de Aspas. Aspas desaparecido, lo comenté en el comentario que hice justo cuando me volví de Sevilla. No estuvo en absoluto preciso, es decir, hay que decirlo, Aspas históricamente para nosotros va a ser el mejor que hayamos conocido, pero el otro día, desde luego, impreciso, no le salió nada, pero bueno, aún así sabemos que él en el peor de los partidos puede dar un zarpazo en cualquier momento y poner un balón donde nadie lo pone y hacernos ganar. Con lo cual, es decir, el reproche justo a Iago Aspas, pero es verdad, no estuvo bien y ahí estoy de acuerdo. Pablo, para a resposta, pregunto, canto da nosa ledicia por este punto ten que ver co resultado e non tanto co xogo, porque se o Celta tivese perdido o partido, é posible que tivésemos unha visión diferente do mesmo, non? É dicir, o punto fainos pensar con ledicia nese 2-2, pero canto ten que ver co resultado e canto ten que ver realmente co xogo, porque a min o xogo deixoume moitísimas dúbidas, sobre todo na primeira metade, na que só houbo un lanzamento a porta do Celta, que foi o gol, máis ou menos, non lembro máis. Entón, esa é a pregunta. Resultado, xogo, como ves esa disyuntiva? Home, eu creo que precisamente malia perder 2 nos últimos segundos, como sabemos, o punto hai que valoralo moi positivamente por sumar fora de casa, por sumar nun campo tan complicado como é o Betis, e tamén porque o Celta, especialmente na primeira parte, pero creo que durante todo o partido non estuvo nin preto de empatar no físico. O Betis, que non é un Betis especialmente físico, con xogadores como William Carballo, como Guido Rodríguez, que podían ter outros anos, pero que incluso na salida de balón, xogadores como Iker Losada, como Pablo Fornals, como o propio Abde, eran capaces de gañarlle moitos duelos a xogadores que deberían ser un poquinho máis fiables, como destaco especialmente a Fran Beltrán. A Hugo Sotelo non lle podo pedir moito máis, pero Fran Beltrán sí que é certo que con balón, cando non ten todo o espazo que quere, porque claro, desde atrás fútbol vese con moita máis tranquilidade, non? Un central, cando ten para salir cerca de 10 segundos para decidir se pasa a un lado ou pasa a outro, vese con máis tranquilidade e creo que Fran Beltrán moitas veces parte desas posicións. Para min non estuvo nada acertado, nin sequera recorreu ou abarcou máis ben todo o campo que normalmente adoita, e eu aí é onde sí que botaba un pouquiño máis de falta os galóns de Marcos Alonso para sacar o balón, porque Mijailo Ristic non che aporta quizáis esa salida natural pola esquerda que che pode aportar Hugo Álvarez, que eu, os espazos que lóxicamente vai deixar o Betis, sí que botei un pouco en falta o Ourensán, nacionalismos aparte, e creo que eu aí sí que, como digo, botei en falta un poquinho máis de galóns de Marcos Alonso para sacar a pelota. Defensivamente ben, por arriba correctísimo, que é algo que eu destaco especialmente de Marcos Alonso e que creo que é un déficit que ten esta plantilla. E, lóxicamente, para min aí é onde se decide un pouco o partido. Falaba Fer, destacando, lóxicamente, ese gol de Javi Rodríguez. Home, eu alegrome moito polo chaval. De feito, anularon un gol non hai tanto en Balaídos, que tamén me sentou un pouco mal, que non era un pouco intrascendente, pero, hombre, por aquel talón de Marcos Alonso, que ahora que se está falando moito dese fora de xogo semiautomático e demais, bueno, aquelo sí que fora cómico, aquela imaxe do talón de Marcos Alonso volvendo para atrás, pois hai que alegrarse polo gol de Javi Rodríguez, pero non creo que sexa un gran mérito ou un gran exercicio de efectividade do Celta, senón un córner, non foi un córner, foi unha falta lateral que vai ao área, despexa daquela maneira a defensa do Betis, que creo que tampouco fixo moito por salvarlle os muebles ao seu porteiro. Non sei cuál das dúas defensas estaría mellor ou peor. E despois Javi Rodríguez, que el mismo comenta ao acabar o partido, tira a portería un pouco por acabar xogada. Salle bastante ben,
hai aí un medio fora de xogo posicional que non se sabe demais, pero bueno, a partir de aí creo que é onde veñen os problemas. Máis que Ledo, por suposto, polo gol de Javi Rodríguez, pero aínda así eu pediríalle un pouquiño máis de forza, ¿no? Os xogadores do Celta, porque é que víronse superados nas cousas que deben facer un xogador do Celta, ¿no? Ter o balón, sentirse cómodo, querer salir sempre co balón xogado, os apoios, que un xogador de última línea, como pode ser Iaguaspa, se acerque prácticamente a posición de pivote para dar un pouco de fluidez. Creo que houve moitísima distancia, xa non só física, sino de estar conectados entre as liñas do campo. A defensa do centro do campo, bueno, xa sabemos que no centro do campo non son os mellores fluidores ou os maiores xeradores de fútbol, pero sobre todo os tres de arriba moi desconectados. Creo que eso en parte por eles e en parte tamén por un plan de partido que, hombre, tendo unha mole como é Borja Iglesias arriba, querer sempre salir co balón por abaixo, pegadiño ao pé, con pases curtos, cando xa che sale mal tantas veces, aí creo que sí que hai que mirar un poquinho máis o banquillo. Pero bueno, é a seña de identidade deste Celta, para o bo e para o malo, xa sabemos que vai ser así. Completamos, antes de continuar coas nosas ideas e opinión sobre este partido, completamos o cuarteto da tertulia de hoxe con Susi Bugallo, que está en Vigo, rematando xa de un día de traballo máis e que se pasa por aquí polos micrófonos e polas cámaras do Barceleste. Benvida, Susi, e como viches ti o partido do Celta no Villamarín? Hola a todos, nada, pois aquí estamos un martes máis, encantada de compartir un ratiño con vos. Bueno, eu vino de máis lonxe que Fernando, que estivo aí cerquiña dos xogadores. Bueno, creo que polo que máis contenta estou é porque creo que acertei a porra. Sí, iso quería dicir, teño aquí anotado, 2-2, dixo Susi, efectivamente, 2-2. Ela non quería, ela quería os 3 puntos, pero, bueno, empatou o Betis e Susi entra na clasificación da porra. Sí, foi das cousas máis positivas da xornada. Eu, cando marcamos o 2-1, estaba feliz por non gañar esa porra. Era como, perfecto, non pasa nada. Os 3 puntos voltan para casa. Sí, un pouquiño agridulce o partido. A verdade é que vin un partido un pouco como esperaba, bastante aberto. Eu tiven durante todo o partido a impresión de que o resultado podía decantarse para calqueira dos dous lados. Durante todo o partido eu tiven a impresión de que unha derrota, unha victoria, un empate, estaba aberto completamente o partido. O que pasa é que sí, cando en que minuto foi? Que foi no 95, cando no minuto 95 escapase eses 2 puntos, dá pena, dá un poquinho de rabia. Non doeu tanto, a mí personalmente non me doeu tanto como noutros partidos nos que se perderon puntos neses intres finais do encontro, pero bueno, sempre son puntos que poderían quedar embalaídos, bueno, non embalaídos, pois non xogamos na casa, pero bueno, por esa parte, pero bueno, contenta con entrar na clasificación da porra como unha das gañadoras. Por certo que tamén Rubén Lomba acertou o resultado con ese 2-2, o que quere dicir que Rubén Lomba xa ten 2 acertos na porra, colócase líder na porra do Barceleste. Penso que xa que estamos aquí os 4, a pregunta que coido que hai que lanzar para ver que pensades sobre isto é: xa o Celta xogou un bo número de partidos na casa e fora, e penso que as sensacións do Celta na casa e fora son moi diferentes. Entón, gustaríame saber que pensades sobre iso, máis aló do medo escénico baldaniano que se podería amentar, porque efectivamente pois non é o mesmo xogar na casa que fora, o público, etcétera, o escenario, pero como se pode explicar que o Celta estea a dar unha imaxe, dende o meu punto de vista, e o mellor non estades de acordo, tan diferente na casa e fora da casa? Quen
desexe respostar esa pregunta, imos aló. A ver, yo antes de nada quería hablar de temas que habéis hablado ahora, más concretos, ¿no? La salida de balón. A mí me gusta una salida de balón limpia y ordenada con pases, pero creo que el otro día el Celta abusa de esa salida de balón, especialmente en la segunda parte. Yo creo que no pasa nada por a veces soltar un patadón, que decía Clemente, ¿no? Patadón para arriba. No digo que siempre, porque a mí, insisto, me gusta esa idea de salir con el balón aseado desde atrás, pero creo que el otro día el Celta abusó de eso en un escenario peligrosísimo y con unos jugadores que si te roban un balón ahí, ya lo hemos visto, te pueden hacer daño sin demasiadas florituras. Entonces, ahí yo creo que pecamos un poco de ser más papistas que el Papa, eso por un lado. Y luego, efectivamente, hay pérdidas importantes. De hecho, el pobre Beltrán, que yo soy uno de los fans más, de primera fila de Beltrán, es verdad que Tío Fernando. Sí, pero bueno, con argumentos, con criterio. Sí. Es verdad que el otro día vuelve a tener un fallo similar al que tuvo contra el Real Madrid, ¿no? Que nos costó el gol de Mbappé. Se equivoca en algo parecido el otro día y bueno, es una zona peligrosa esa. Contra equipos de este nivel lo puedes pagar caro, a lo mejor contra otros no, pero contra equipos así y jugando fuera, pues hay que tener un poquito más de cuidado. Son cosas que él sabe perfectamente que tiene que mejorar, con lo cual no me queda ninguna duda de que va a ir a mejor, ¿no? Ya ha ido a mejor y va a ir todavía mejor. Se hablaba también de la lentitud en el chat, leí antes que hubo lentitud y bueno, aquí tengo que poner dos nombres encima de la mesa. Uno que le va a hacer daño a uno de nuestros colaboradores, como es Bamba, creo que sigue igual en la misma dinámica. Me sorprende la de minutos que le ha dado Claudio Giraldez y la de minutos que le sigue dando. O sea, es increíble que este hombre siga siendo titular casi indiscutible, ¿no? Y luego Ilais Moriba, es decir, Ilais Moriba sigue todavía con la primera marcha metida, es decir, no cambia a segunda o tercera. Entonces, claro, así es muy difícil. Por mucho campo que ocupes y por muy bien que escondas el balón, como no metas un poco más de velocidad al juego, el Celta va a seguir sufriendo en ese medio del campo, ¿no? Con pérdidas innecesarias. Y ahora hablabas de la diferencia de juego. Bueno, yo creo que ya hubo más diferencia de juego entre casa y fuera a principios de liga y creo que se está corrigiendo, insisto. Yo el partido contra el Betis, más allá de que hay cosas que pulir, y lo comentaba en el chat, en el bar Celeste Live, que el otro día grabé hablando de mi presencia allí en Sevilla, creo que se está mejorando. O sea, no hay un abismo como había al principio de liga. Creo que se está mejorando. Y para un abismo, Fernando, no, pero una diferencia bien clara, sí, pienso que todavía sí, ¿no? Bien clara, sí, pero creo que no es la del principio de liga. Yo creo que es un poco mejor. Y más, insisto en lo que decía al principio, en un escenario como en el que jugó el Celta el otro día, con 50.000 personas, creando un ambiente espectacular, porque hay que estar allí para saber lo que es eso. A mí me parece que el Celta salió de allí más maduro que como entró en el campo del Betis. Pablo? Home, eu creo que é unha proposta tan valiente como a do Celta, sempre querendo ser protagonista, sempre querendo sobar moito balón e xerando ocasións, é difícil mantela, ¿no? Tanto en casa como fora. Creo que a partir de aí como se entende a diferenciación, pois, lóxicamente, cando tes moita xente remando a teu favor, pois é máis fácil de facer. Cando non é así, pois non só é máis complicado para ti, sino que é máis doado para o rival. Creo que o propio Giraldez destacou esa, bueno, pois eso que está comentando Fernando do empuxe dun Benito Villamarín que lle levou, pois incluso a crear hasta o minuto 95, tanto foi así que chegou ese gol de Bartra. Eu sigo insistindo en que pareceme desmesurada a diferenciación de individualidades en Balaídos ou fora, nomes como, neste caso, Iago Aspas, que creo que non é un sospeitoso habitual, pero, sobre todo, no centro do campo, eu vexo que falta moita maldade. O caso de Bambas é unha cousa independente, tamén coincido nese aspecto con Fer, porque realmente, a min deixame moito que desear a capacidade de decisión de Jonathan Bamba, non un xogador nada pillo, parece que constantemente ten moita falta de confianza, non sei cuántos... Podríamos facer unha estatística destas, das novas que hai agora, en vez de expected goals, pois regates para atrás, regates Bamba, e a ver cuántos lle damos tamén ao señor Jonathan Bamba, porque lle falta moito veneno.
Moito veneno para ser un xogador que xoga onde está. E despois, non sei se xoga 10, 5 minutos Willow Swedberg, bueno, saca os colores totalmente a un Joe Bamba que non sei como, de novo, se non me equivoco, xogou os 90 minutos incluso. Sí, sí. A partir de aí, eu poñolle non tanto por xogar en casa ou xogar fora, sino por este partido en concreto, un nome sobre a mesa que creo que é o que máis pagou o Celta a hora de xogar ca pelota, non tanto de esperar a reacción do Betis, sino a hora de intentar propoñer, que é o nome dun Óscar Mingueza, que eu creo que cando Óscar Mingueza non está ben, o Celta cústelle moito máis sacar o balón desde atrás, sobre todo cando tes a un Mijailo Ristic por outra parte que non ocupa tanto esa función. Creo que a chegada de Ristic chega tamén para darlle un pouquiño máis de aire a Mingueza, pero neste caso Mingueza, bueno, non sei se incluso por o calor que comentou o entrenador o término do partido, Fer saberá mellor que non se facía moito calor a mediados de noviembre ou estamos falando aquí de non sei moi ben o que, a mí sorprendeume un pouco a declaración, pero sí que sobre todo o tema de Mingueza para dar esa fluidez ao Celta que non sabe, de momento creo que todavía non sabe non ser protagonista, é o que quizáis lle pudo sentar peor para o devir do partido. Sí, como ves ti esta diferenza? Porque sei que viches partidos na casa, por suposto, pero tamén moitos partidos fora. Que o certo é que tampouco teño unha explicación clara para dicir por que funciona fora da casa, non funciona, funciona na casa, non funciona tan ben o xogo fora da casa. Está claro que os resultados están aí. Non se pode decir que fora da casa sacamos a mesma renta que na casa porque os resultados din o que din. Eu coincido co que dicía Pablo de que para min como está Mingueza e como funciona Mingueza no campo ten moito que ver igual que se Aspas está, bueno, Aspas está sempre, que Aspas normalmente non falla, ata a peor versión de Aspas normalmente é mellor que a de moitos, pero sí que eu noto bastante diferencia cando Mingueza destaca, cando Mingueza xoga e aporta o que sempre aporta, sobre todo da metade de campo en adiante. Eu creo que sí se nota. Supoño que o tema de non estar puntuando nin sacando resultados fora da casa é por algo que comentabades hai un pouco que o noso Celta, o Celta de Giraldez non sabe non ser protagonista, dicíades. Eu penso que cando xoga fora da casa e o mellor o rival tenta levar as rendas do partido, e cando nos imos a remolque custanos moito máis pois desenvolver o plan de xogo que normalmente a Giraldez gustalle propoñer no campo. E despois sobre temas específicos de xogadores, o que comentaba Fer sobre Bamba, o que dicía Pablo de Williot, que totalmente de acordo. Eu tampouco acabo de entender, inda que Bamba fixo un bo papel no partido anterior, foi algo que comentamos aquí no anterior bar, e que a entrada de Williot no partido foi providencial. E non solamente porque partiu del, o sea, o 70% do gol foi Williot, pero además o empuxe que aportou no campo é algo que no caso de Bamba pois non apareceu, comentábamos a semana pasada que no partido anterior houbo moitísimo traballo de Bamba na recuperación de balóns, que xogou moito máis fácil, arriscou menos en regates, xogou moito máis seguro. Eu non o vin neste partido. Eu vin un Bamba pois outra vez por debaixo do nivel de algúns xogadores. Fer comentaba o caso de Moriba, que é un xogador que, a pesar de non disgustarme, non me parece un mal xogador, sí que a nivel, non sei se a nivel físico, a nivel velocidade está claro que está 1, 2 ou 3 marchas por debaixo da de moitos, iso é certo. Pero bueno, é un xogador que sabe ter o balón, que pode ser, como dicíamos outro día tamén, un bo recambio.
Bueno, o que sí que me sorprendeu é que sempre falamos do estilo Giraldez, nunca sabes que once inicial vai sacar, nunca sabes que... Esta, non sei que pensades vos, pero esta once inicial deste partido foi bastante similar, mantivo bastante, salvo algún cambio que outro, foi bastante similar. Parece que, non sei, o mellor a xornada que ven cambia totalmente, pero parece que ese Sotelo Beltrán no centro do campo, parece que empeza a gustar. Bueno, na defensa, está claro que está empezando a haber bastante os centrais, pode rotar o millor, tema de Manquillo, Javi Rodríguez, pero sí que non sei se está empezando a haber un pouco máis de estabilidade de cara a defensa e o centro do campo, ou se chegará o próximo partido e empezará a ser o Giraldez de sempre facendo, non sei, dando sorpresas. Sobre iso, Susi, eu penso que pouco a pouco as cousas van comezar a ir por ese camiño, non? Haberá xogadores que cada vez xogarán máis, estarán máis asentados no seu espazo, non? O caso de Marcos Alonso, o caso de Starfelt, por exemplo. Evidentemente, Aspas é un xogador ineludible no Celta. No tocante a Bamba, pois hai algúns... seguidores no chat que pois disculpan a Bamba, están de acordo con que Bamba pois é un xogador que está a mellorar, como podemos ver aí no que di Rubén Lomba, como tamén Jack Shuol di que pero a Bamba lo veo apoyando físicamente moi serio e Ilaix es un todoterreno sin explotar. Eu tamén penso que Bamba está, dende logo, a mellorar un pouco, tendo en conta pois como xogou o ano pasado, como comezou a tempada, pero claro, evidentemente estamos, como sempre, con esa idea de que é un xogador que leva pois moito tempo a cobrar moitos cartos, entón esa é a arma que normalmente se lle lanza a Bamba, ¿no? A cuestión do salario que percibe, ¿no? Que non é tampouco cuestión de Bamba, senón máis ben cuestión de quen negocia os contratos e esas cousas, ¿no? Pero eu sí que vexo a Bamba que está a ter un pouco máis de incidencia no xogo. Quizáis non tanto levándose a xogadores, desbordando e tal, pero sí en asociación. Vexo a Bamba mellorando niso. Non é un todoterreno, non é un fora de serie, pero, dende logo, dentro do meu punto de vista, está a mellorar. O que eu decía, por iso quería comezar ese debate, é que eu non sei, pode ser tamén que vise un partido diferente, pero a mí a primeira parte do Celta non me gustou en absoluto. Por suposto, adiantouse, o cal foi moi importante porque non tivo máis ocasións nesa primeira metade, pero a partir de aí realmente foi o Betis o que levou o partido adiante. Increíble que o Celta na segunda metade conseguise marcar ese segundo gol despois dunha xogada que, como di Manuel Seijo, la jugada de Vilios la hace Vinicius e dá la vuelta al mundo. Pois, efectivamente, como outras cousas. Agora están a falar moito dese semiautomático, do fora de xogo semiautomático, pero sobre todo é así porque ten que ver co Barça ou co Madrid. Claro. Cando tiña que ver co Celta non se falaba diso. Pero e ya lo hubo. Ya hubo esa diferencia de un pie en uno de los fueras de juego, con lo cual... Efectivamente. Pero eu o que vexo do Celta nos partidos fora de casa é como se xogase con máis medo, con menos recursos, con menos creación de oportunidades. Por suposto, haberá partidos nos que iso non é certo, o caso do Villarreal, que foi un partido tolo, pero a min dame a sensación, e non sei se isto é certo ou non é certo, pero dende o meu punto de vista é como eu o vexo, de que Giraldez está e continúa a plantexar os partidos do mesmo xeito en casa e fora, prácticamente. Claro. Sen ter en conta pois que fora é unha cousa diferente, que cada equipo é diferente, e entón a min gústame moito Claudio Giraldez, pero penso que no seu debe, nestes intres da tempada, está o plantexamento dos partidos fora da casa. Entón, non
Non Antón, sei que vamos a ver, pensades sobre iso. estás pidiéndole a Giraldez que no sea Giraldez. Giraldez, desde el minuto 1 que se sentó en el banquillo del Celta, dijo lo mismo. Dijo, voy a jugar igual fuera que en casa. Y a mí me parece bien. Otra cosa es que, en todos los escenarios no puedes hacerlo igual. Y es verdad, coincido contigo, en que al Celta el otro día se le hizo larga la primera parte, es verdad. O sea, el descanso no llegaba, se nos estaba haciendo muy largo. Y los ataques por la izquierda eran uno detrás de otro, con el 10, que creo que era Abde, el jugador que estaba atacando. O sea, ahí teníamos un agujero, pero vamos, como el de la capa de ozono, brutal. O sea, era una vez y otra vez y otra vez. Y claro, es normal que llegue ese gol desde esa banda. Llega por ahí con un centro al medio del área. Pero volviendo al tema, es que Giraldez lo tiene clarísimo y no va a cambiar. Entonces, claro, Sí. tú le pones eso en el debe, pues el debe va a estar ahí hasta toda la eternidad, porque ya te digo, no va a cambiar. Y lo dice siempre, porque le preguntan siempre por el mismo tema. Y lo dice, y yo ahí le apoyo. Pero Fernando, a pregunta é, podemos apoiar iso tendo en conta que pode ir en contra dos intereses do propio equipo? Eu comprendo que un adestrador pode ter unha idea de como hai que facer as cousas e, dende logo, el cobra moito máis que a min e sabe moito máis que a min de fútbol, pero como seareiro do Celta, eu vexo que hai cousas que non me gustan tanto como claro, me poderían gustar. Yo lo decía antes, la salida de balón, no abusemos, no hagamos el 100% de salidas de balón tocando el balón desde nuestra línea de fondo. Bien, son cosas que se pueden maquillar, pero dentro de eso, pedirle que cambie el estilo fuera de casa me parece pero non falo do estilo, falo un pouco máis do plantexamento de certos partidos, tendo en conta que estamos a falar de equipos diferentes, que teñen exixencias diferentes tamén, non? Sí, ya digo, yo puliría esas cositas que dije antes, pero sin pedirle que cambie realmente demasiado de la filosofía, porque realmente estaríamos pidiendo un entrenador distinto para los partidos de fuera de casa. Bueno, pero eso eu creo que vai chegar tarde ou temprano. Falamos moito de que Williot é incluso máis xoven que Hugo Álvarez e que Hugo Sotelo e demais, pero non temos en conta que Claudio Giraldez é máis xoven que Iago Aspas, por exemplo. Eu creo que xornada a xornada Claudio Giraldez sigue aprendendo no fútbol de élite. Lóxicamente, hasta agora, bueno, xa sabemos que a canteira do Celta agrupa moito talento das categorías que pode xogar, incluso un gran Celta Fortuna que tamén tuvo altibaixos, hai que recordar, pero que, bueno, xogando así, cunha plantilla superior a moitas, especialmente en talento da súa categoría, pois levoulle hasta a primeira división a dar resultados. Eu creo que, xa digo, sigue amoldándose. A min sorprendeume especialmente neste aspecto 11 a entrada de Javi Rodríguez. Creo que aí cun xogador como Abde xa vimos outras veces como é Manquillo encargado de axudar a Mingueza a tapar e non Javi Rodríguez, e malia todo deulle ao rapaz a responsabilidade, e creo que foi dos mellores, se non o mellor do encontro, tanto de central como de carrileiro, que tamén hai que destacarlo. Entón, pois claro, pedirlle cousas diferentes a Claudio Giraldez eu creo que é algo que vai chegar, pero que ainda está amoldándose. Creo que o Celta ten un plan A, intenta xogar como pode con ese plan A e acabouse. A Giraldez, se algo é así, e se falaban antes, por exemplo, de Tadeu Allende, se é extremo dereito, vai xogar 5 minutos en toda a tempada de extremo dereito e vai a desplazar a Borja Iglesias á esquerda e a Iago Aspas ao centro. Non vai meter a Tadeu Allende pola esquerda como igual, bueno, sustituindo a Bamba e demais podíamos prever. Entonces eu creo que eso é o positivo e o negativo deste entrenador. Creo que ten algo máis de mau esquerda que outro que xa tivemos recientemente como era o Chacho Coudet, que era 4-2-3-1, xogar como boamente podíase en minuto 60 entra Solari por Cervi, etc. Xa sabíamos todos como iba a ser o partido. En este aspecto, pois creo que Giraldez non dándolle esa estabilidade a tres centrais ao largo de toda a tempada, cambiando de parexa de centrocampistas, creo que sigue probando, e aquí tamén boto en falta un xogador como é Damián Rodríguez, que polo que parece non é tanto por rendemento, sino tamén por esta xestión de egos dos rapaces que chegan tantos a vez que se ven titularísimos en primeira división
incluso cun gran papel, creo que Damián tuvo un gran papel para a permanencia do Celta o ano pasado, esta tempada tamén estaba sendo un dos meus favoritos, sin duda. E, bueno, pues son cousas que ao largo dunha tempada vai haber que pagar. En ese aspecto, pues bueno, creo que está sabendo enchufar a casi todos. Si é certo que o cambio non chegou no 45, pero no 60 xa estaba Mingueza fora, intentou non meter por dereita, por esquerda, sacou a Iago tamén, inda que doa, pero nos días que é necesario, e creo que sí, ya estamos vendo esa personalidade. Por eso creo que a maneira de amoldarse non vai tardar en chegar, pero hai que ter en conta tamén que non podemos alabar a Lamine Yamal por ser moi xoven e pensar en todo o que lle queda e olvidarnos de que Claudio Giraldez tamén leva 2 días nesto da élite. Sí, unha boa idea, e ademais, xa que Pablo fala do plan A de Giraldez, bueno, Antonio García Teijeiro non está no programa hoxe porque non viu o partido, decidiu que non quería nesta ocasión ver o partido do Betis. Fernando non é só que o vise, senón que viaxou ata Sevilla para velo en directo, pero Antonio non viu o partido, pero está a ver a nosa conversación e deixa esta pregunta. Ten Giraldez plan B ou limítase a cambiar home por home? Eu engadiría especialmente en partidos fora da casa. Susi, Fernando, Pablo, que pensades sobre isto? Ten Giraldez plan B? Ten só un plan A ou un plan A bis? Ou está a traballar e a aprender ata chegar a ese plan B? Eu penso que ten principalmente un plan A que a min estáme a gustar, a proposta de xogo de Giraldez, e creo que un pouco esta xuventude da que falábamos non só de algúns dos canteiráns da plantilla, pero tamén do propio adestrador. Eu penso que é un proxecto a longo prazo, que de aquí se temos un poquinho de paciencia de aquí a próxima temporada, a próxima tempada, perdoa, sí que podemos agardar que este plan A se asente e que puidese ser que poquinho a pouco se puidese ter, estaría ben ter un plan B, porque ao final cada partido é un mundo, cada rival é diferente e non lle pode xogar da mesma maneira un Osasuna que a un Real Madrid. Entón, sí que a min non me preocupa en exceso que non teña plan B. Quizáis si é un pouco o que comenta Antonio, que máis que ter un plan B, o que penso que é moi valente na hora de facer cambios, non lle tembla a man se ten que trocar e quitar a Iago ou facer cambiar a calquera xogador de banda, sempre agota os 5 cambios e creo que positivo, porque sí que está conseguindo algo que se perdeu a tempada anterior con Benítez, que era ter un... creo que o único que unía o vestiario a tempada pasada era que ninguén estaba contento co adestrador. Entón, ao final, conseguir iso que os que son máis veteráns convivan cos recén chegados, que os canteiráns tampouco se suban demasiado a parras e crean demasiado importantes antes de tempo, pero do mesmo xeito darlles minutos e contar con eles e subir a varios deles o primeiro equipo. Creo que non é fácil, non se pode facer todo ben. Senón Giraldez sería o próximo, non sei, adestrador do Barcelona ou do Real Madrid. Pero se lle damos tempo, eu penso que pode ser. Eu falando contigo, Antón, e con Fer, anos atrás sempre nos queixábamos do mesmo, de non hai proxecto deportivo neste clube, non hai proxecto, cantos adestradores en 10 anos, contábase case a un adestrador por ano. Entón, eu penso que nestes momentos sí que podemos estar presenciando unha posible construcción dun proxecto a máis longo prazo e hai que ter paciencia. Eu creo que o proxecto de Giraldez merece confianza e paciencia. Para Susi, Fernando, Pablo, cuestión de tempo.
Yo es que, bueno, me repito un poco. Digo lo de antes. Claudio tiene un plan que tiene que pulir cositas. Yo dije concretamente qué es lo que hubo que pulir en este partido. Lo dije en el comentario el otro día que os envié. Y es eso. Es decir, hay cosas que se pueden pulir, pero pretender que Claudio cambie su estilo y cambie su plan, no, porque es que ya lo dice todas las semanas. Él lo dice y lo pone en práctica. Y a mí me parece bien. Lo único es que hay cosas que creo que no se deben de abusar de ellas, ¿no? Como esa salida de balón. Y coincido con Susi, ¿no? En lo que acaba de decir. Es decir, si Claudio fuera perfecto, pues ahora mismo estaría entrenando al Barcelona. Al Real Madrid no, porque en Madrid el buen fútbol hace tiempo que no gusta, pero en Barcelona sí. Al Barcelona sí que lo estaría entrenando sin duda. Pablo, este comentario de Jaime Soto ahí, diferenza entre estrategia e táctica. Claudio é bo táctico, adáptase ben os cambios nos partidos, pero non é o mellor estratega nos inicios dos partidos. Como ves esa idea? Interesante. Pues creo que Jaime da no clavo. Creo que Borja, sí. Que Claudio Giraldez non ten un gran plan B, sino que ten un A, B, un A, C e un A, D. Entón, a capacidade reactiva creo que sí que é bastante máis reactiva, valga a redundancia, ao plan do propio rival que non a maneira de saltar aos partidos. Non sei moi ben por qué, pero sí que creo que a xestión dos cambios moitas veces mellora o equipo. É algo que non é tampouco sinxelo de... Pero a mí dame a sensación, Pablo, de que iso é máis na casa que fora da casa, por algunha razón. Bueno, non sei, a ver, é que non sei, son tantos partidos, tantos rivales diferentes que bueno, é que non sei a que achacarlle, a verdade, Antón, o tema de na casa ou fora da casa, pero bueno, falando do que comentaba Antonio antes no chat, creo que sí que é un bo ten esa capacidade reactiva, non? O adestrador do Celta, porque os cambios suelen ser máis ou menos aceitados. Aquí creo que sí que tamén hai que saber coñecer a túa plantilla. Creo que hai, bueno, xa falando do tema de gestión, moitos matices que non coñecemos. Por que Bamba ahora xoga 90 minutos inda que non leve grandes xornadas cando hubo un tramo da temporada que estuvo incluso por detrás de Alfon. Creo que ten un xogador moi talentoso como é Willow Swedberg, pero que por desgracia a estas alturas da película Willow Swedberg é un xogador de 15-20 minutos. Entón, pois bueno, hai que saber tamén o que temos. Saliron moitos xogadores, non chegaron tantos. Malia todo, creo que están casi todos enchufados. Incluso o propio Ilais Moriba, que metíades bastante cera co tema das marchas que non acaba de arrancar. Eu creo que a veces peca incluso do contrario, de querer ir dúas marchas por diante, e creo que eso, sobre todo, co tema sancións, cartóns e demais, vai costar bastante ao largo da tempada, pero bueno, Ilais Moriba xa sabemos que é un caso aparte, e creo que o problema e tamén a virtude que ten Ilais Moriba é que está no Celta para volver a ser Ilais Moriba e non para ser o centrocampista suplente do Celta. Entón, moitas veces a min a sensación que me dá é que quere facer a guerra pola súa conta, recorrer metros, non sei cuántos vídeos de Gabri Veiga vería o señor Ilais Moriba, pero creo que moitas veces peca un pouco dexo. Non sei se é un problema que vai perdurar ao largo da tempada, non sei se cando Dubicas, malia o gol, empece a ter un mellor estado de forma, que Williot acabe de, vamos a decir, perfilar ese tema físico e incluso ese tema mental, pois darálle tamén outras variacións a este sistema, pero realmente, se vedes a plantilla do Celta, non sei para cuánto pode dar para cambiar o guión. Eu creo que no centro do campo sí que son todos bastante diferentes, pero do demais, se queres deixar 2 ou 3 cambios que realmente cambien algo, que creo que é algo bastante importante, especialmente con Claudio Giraldez, que non é tanto suplente titular, sino xogador para revolucionar e xogador para empezar, pois non sei se dá para moito máis, se dá para facer un plan A, B, C, D, ou se solo é A e medio ou A e B e ainda está por chegar o B.
Sí, o que está claro é que o Celta na casa é un equipo que xoga dende o meu punto de vista diferente, pero non diferente necesariamente polo plantexamento, senón diferente pois polo escenario, pola xeografía, porque hai un xogador número 12, como se adoita dicir, bueno, eu estou de acordo con Bosco, penso que esta é unha tempada para un Claudio Giraldez que vai aprender, que vai ter cada vez máis experiencia na primeira división, na elite do fútbol español e europeo, sí que hai que ter paciencia con él, pero implica isto tamén falar de algunhas cousas que pois non nos gustan tanto dun xeito construtivo, evidentemente. Non estamos a baixarnos do xiralcóptero por dicir que hai cousas que hai que cambiar ou que hai que repensar ese tipo de cousas, non? Porque evidentemente o adestrador é Giraldez e a min gústame Giraldez como adestrador. Penso, ademais, que un adestrador de presente, pero inda máis de futuro, e hai que pensar que esta é unha tempada, como se adoita dicir, bisagra, non? Para este adestrador. Agora, claro, hai situacións que vemos na casa que a min me gustan bastante e que despois non se poden reproducir exactamente fora da casa porque a situación é diferente. Por tanto, o plantexamento dos partidos, en algúns casos, dentro do meu punto de vista, podría ser diferente, especialmente porque agora, e isto é algo do que hai que falar, veñen uns partidos de bastante dificultade. Temos un parón por seleccións de novo, xa podían rematar estes paróns internacionais porque a min realmente xa sabedes que non me gustan demasiado. E despois, atención, o Celta nestes intres está con 17 puntos na 11ª posición dunha liga na que non todos os equipos teñen o mesmo número de partidos xogados. E despois, o día 23, o día despois do meu aniversario, Celta de Vigo-Barcelona, 7 días despois, Español, Celta de Vigo, e despois xa en decembro temos Celta de Vigo-Mallorca, o 15 de decembro, Sevilla-Celta de Vigo, e o 22 de decembro, 2 días antes da Noiteboa, na casa, aínda non sabemos o horario, seguramente non será moi bo, porque xa sabemos que os horarios que lle poñen o Celta son os peores posibles. Real Club Celta de Vigo, Real Sociedade. Como vedes este calendario do Celta de aquí a que chegue Santa Claus? Bueno, yo creo que habrá que ir viéndolo, pues digamos, sin hacer demasiado balance a largo plazo. Yo soy de los que dicen que nunca se sabe dónde se van a sacar los puntos, ¿no? Y un poco, por terminar el tema de antes, ¿no? Que hablabais de los planes, más allá de lo que un entrenador plantee en una pizarra o en un papel, los planes los hacen buenos o malos la actitud de cada jugador en el campo. Es decir, tú puedes dibujar lo que quieras en un papel, que como el jugador no le dé la gana ese día de jugar o tenga una actitud pasiva, pues el plan va a salir mal, ¿no? Y aquí aprovecho para hablar de un jugador que me gusta, porque tiene gol y lo tiene además en la cabeza y en el pie, que es Dubicas, y creo que, vamos, nos va a venir genial esta temporada y las que vienen si se queda, pero le voy a echar un poquito, en este caso, pues eso, un poquito de pues digamos, una pequeña crítica, ¿no? Que la veo normalmente en él, y es que muchas veces, entrando como revulsivo, como entra casi siempre, menos en algún partido, yo creo que le falta como actitud, como atención, como que parece que está cansado. Y yo creo que al equipo, al Celta... Hasta para celebrar. Lo que le viene bien al Celta es que se defienda como se está defendiendo muchas veces, ya desde arriba. O sea, siempre lo he destacado con Giraldez. El Celta es un equipo que en general empieza a defender desde arriba, porque empieza a presionar arriba. Y eso descarga mucho a la defensa, y eso es muy bueno. Entonces, yo creo que ahí Dubicas tiene un debe. A lo mejor es un jugador cuyo estilo no va con eso, pero creo que puede mejorar. Tiene una edad para mejorar ahí aún, ¿no? Entonces, diciendo que me encanta este jugador porque es que tiene gol cuando menos te lo esperas, con la cabeza y con el pie, creo que ese es un debe. Y esto viene a colación de los estilos A, B, C y D. Creo que los jugadores hacen bueno un estilo, por muy alejado que pueda estar de lo que pensemos al principio, ¿no?
Y preguntabas, Antón, que ahora se me ha ido el hilo. Sí, como vedes este calendario que se ven en riba? Di por Sí, aquí Rubén Lomba, sí. coido que Mallorca e Sevilla hai que marcalos en vermello porque son rivais moi Claro. directos. Claro, pero es que lo que digo, ¿no? Nunca sabes dónde van a estar los puntos, ¿no? Y es verdad que a priori puedes hacer unas cuentas, pero al final, pues nunca sabes. Es verdad que contra el Barça, pues evidentemente la cosa va a estar muy, muy complicada. Vienen de perder, pero es igual. A mí me da mucho miedo hacer balances así a largo plazo, sobre todo cuando hablamos de 5 partidos, son muchísimos puntos, hay 1000 circunstancias. En fin, lo que sí veo es esa madurez, ¿no? E insisto, el Celta sale más maduro de este partido contra el Betis. Y yo creo que... Fernando, non por parar o teu o teu razonamento, pero por que máis maduro deste partido? Pues porque es un equipo jovencísimo y se ha portado en un campo brutal, con un ambiente en contra brutal, se ha portado con una tranquilidad y una ausencia tal de ansiedad y de precipitación que yo alabo. Y me parece increíble que jugadores tan jóvenes como los que tiene el Celta pues se hayan comportado de esta manera. Yo no vi el partido que vio mucha gente, por lo que estoy viendo, y yo insisto, salimos reforzados sobre todo por eso. Somos capaces de... Pero canto dese reforzo ten que ver co resultado de 2-2? Pues hombre, primero, que marcamos sin hacer demasiadas ocasiones. Eso me parece fundamental. Que el equipo crea que puede marcar sin hacer ocasiones. Eso me parece, pero vamos, brutal. O sea, me parece que es una confianza y una creencia que le puede venir al Celta para no sufrir, le puede venir fenomenal. Porque ya sabemos que haciendo las cosas bien, lo normal es que se caigan los goles de los bolsillos. Eso está claro. Tenemos arriba, a mí no me preocupa este equipo. Me preocupa que mejore en el medio y atrás. Entonces, por eso lo digo. Pues a mí preocúpame, Fernando, segundo que dis, que mellore no centro, pero tamén arriba. Que teña máis efectividade, porque hai partidos nos que iso vai ser moi importante. Es que, vamos a ver, si llegamos una vez y llegamos sin llegar claramente y metemos un gol, pues hombre. Pero eso foi nese partido. Hai outros partidos nos que non ocorre iso, evidentemente. Pero estamos hablando de este. Entonces yo creo que en general el futuro para mí es muy tranquilizador. Es decir, entonces haciendo balance de estos próximos 5 partidos, yo no sé dónde vamos a puntuar. Es que no me atrevo. Me parece incluso hablar del próximo ya me parece tremendo, ¿no? Que además quedan 2 semanas. Pero yo, más allá de dónde puntuemos o quién va a acertar, de cuántos puntos vamos a sacar y contra quién, o sea, yo estoy tranquilísimo porque este equipo a mí me da una tranquilidad cada mes, cada semana que pasa me da más tranquilidad. Entonces yo creo que en estos próximos 5 partidos el Celta, te lo dije al principio, coincido contigo, nos vamos a mantener en esa posición de 10, 11, 12, vamos a estar ahí. O sea, estoy seguro. O sea, porque se está trabajando para eso y el equipo es muy joven, con lo cual yo creo que vamos a acabar la temporada de una manera... Y efectivamente es una temporada bisagra para Claudio, que puede acabar pues, siendo todavía un entrenador más reconocido de lo que ahora es entre los entrenadores españoles. Pero insisto, yo no voy a hacer cábalas de aquí a 5 partidos. Lo que sí digo en general es que comparado con la temporada pasada, tengo una sobredosis de tranquilidad que igual hasta me viene mal. A ver, Pablo, Susi, non comparado coa tempada pasada, senón en termos absolutos, tedes tamén esa tranquilidade? Bueno, eu estou, claro que se comparas coa tempada pasada. Sí, non comparamos coa tempada pasada porque todo é mellor, numéricamente está claro que... empeorala era bastante difícil. Hombre, sempre se podía, pero a ver, sí, eu estou máis tranquila, polo que dicía, porque incluso perdendo ou non puntuando eses 2 puntos que deixamos en Sevilla, nin sequera doeu tanto como noutros partidos ou en algúns partidos da tempada pasada que deixamos escapar moitos puntos nos minutos finais. Preguntabas polos partidos que veñen no que queda de 2024. Son partidos complicados porque ao final, deixando Barcelona de lado, que incluso pode que non sexa o partido máis difícil, porque o xogo do Barcelona é un xogo que beneficia moito a nosa maneira de xogar tamén. O que pasa que é un Barcelona que está onde está, ten unha efectividade de cara a gol e un talento no campo que Sí, ademais, Susi, a mí preocúpame máis partidos como o Español fora da casa, o Sevilla fora da casa, etc. Claro, é que falamos temos todos os partidos que veñen, a excepción de Sevilla, que está
por debaixo de nós, pero que está a 2 puntos por debaixo de nós, e o Español sería o rival que a priori por posición na táboa sería o máis sinxelo, pero bueno, xa coñecemos que rivais sinxelos e máis fora da casa non hai ningún, e despois os outros 2 rivais que veñen dentro de pouco, Mallorca e Real Sociedade, están pretiño a un punto, pero están aí arriba. A Real Sociedade, eu vin o partido contra o Barcelona o domingo, mira o que pasou, foras de xogo aparte, ao final claro. É un partido moi difícil. O Mallorca desta tempada non é o Mallorca da tempada pasada. Polo menos a nivel clasificación. Así que é un calendario complicado. Eu tampouco, como dicía Fer, non me aventuraría a facer prediccións a 5 partidos vista, porque imposible, porque ao final depende moito de como vayan transcorrendo os partidos en como se desenvolva o seguinte. Non é o mismo vir de gañar 2 partidos seguidos fora da casa, encarar un partido complicado na casa despois, ou que vir de encadenar 3 derrotas seguidas. Entón, bueno, eu non son nada pesimista. No, está subido o xiralcóptero, evidentemente. Eu estou subidísima. O xiralcóptero, eu comprei un abono de tempada para teño como... Compraches un abono de tempada realmente, materialmente. Materialmente. Non, pero teño a Paz Vigo, que sí que serve para o xiralcóptero. Eu, vamos... Iso case soa como a Pax Vigo, a Paz de Vigo, ¿no? A Paz do noso alcalde. Sí. O noso alcalde, bueno, Pax. Pax, claro, Pax en latín, pero non, é Paz en inglés, Paz en inglés. Tamén sirve para o xiralcóptero, efectivamente. Tamén serve para o xiralcóptero, todo o mundo en riba do xiralcóptero. No, eu estou a revisa do xiralcóptero porque pareceme que Giraldez veu instalar un estilo de xogo recoñecible que gusta en Vigo, que recorda os bons tempos, os tempos de Berizzo e esas propostas de xogo bonito, e ademais, pois a nivel resultados, volvendo á comparativa coa tempada pasada, é que, claro, non hai cor. Pablo, estás de acordo con iso? Con como se desenvolverá estas últimas, ou neste caso derradeiras semanas do ano 2024 para este Celta? A verdade é que teño ganas de saber que vai pasar nestos 5 partidos. Creo que van ser rivales complicados na casa, nos que se vai ver realmente hasta onde pode chegar o Celta, e sobre todo fora, se non tes tanta sorte na casa, como vai ser non hasta onde chega o Celta, sino hasta onde chegue Claudio Giraldez. Creo que nesas visitas a Ramón Sánchez Pizjuán e o campo do Español pode estar un pouco vistas antes de ese parón, mini parón invernal, que non é casi nin parón, que non hai tempo nin para comer o langostino, nin dá tempo para nada. Esa ambición da que fala Claudio Giraldez, hasta onde vai chegar? Porque realmente, claro, o partido de Barcelona sí que pode ser unha illa en todo isto, pero bueno, sacando algún punto ou algo positivo, incluso perdendo como perdiches contra o Real Madrid, creo que se afrontan de diferente maneira o resto de partidos, e creo que a partir de aí pois sí que vamos a poder ver se este Celta vai estar máis cerca de equipos como Osasuna, aproveitando baixóns de Sevilla, que xa se ven repetindo, de Real Sociedad, de Girona, ter un pouco ese formigueillo de decir, bueno, a ver se pelexamos algo, non que o vayamos a pelexar hasta o final, sino ter ese incentivo de cada xornada, vemos se nos vamos acercando, ter un ollo posto en Real Sociedade, Girona, a propia Real Sociedade, o Mallorca, e non tanto en a ver se perde o Valladolid, a ver como lleva o Español, a ver se o Leganés suma ou non suma. Entonces, xa digo que creo que pode ser máis ou menos definitorio. Non me
quero aventurar a dar unhos resultados, pero eu creo que o Celta, con este parón que vai poder aproveitar, sí que debe preparar un pouco estes 5 partidos, tanto na casa como fora, rivales de todos os tipos, máis arriba, máis abaixo, para demostrar un pouco que é o que quere facer esta tempada de transición ou xa de ilusión. Pero, bueno, independientemente, que comentaba delo antes, non creo que vai haber demasiado problema por a parte de abaixo. Non tanto por mérito do Celta, que tamén, que está prácticamente duplicando os números do ano pasado a estas alturas, sino porque é certo que o ano pasado estaban 2 ou 3 calamidades entre as que se metía o Celta, con ese Granada, con ese Almería, ese Cádiz sin talento e demais, pero este ano, ainda que está todo máis apretado, tamén está todo máis repartido. Infrapuntuar por debaixo de equipos como o Real Valladolid, do propio Español, do Leganés, o Alavés seguro que sí que se vai a levantar e demais, pero, bueno, hai 3, 4, 5 por aí abaixo, que malo será que o Celta, co que fixo hasta ahora, non lle dé para salvarse tranquilamente e non sufrir da xornada 32 en adiante, non poño moito máis. Eu penso que ese é realmente o obxectivo desta tempada, levámoslo dicindo dende o comezo desta tempada do Bar Celeste. Engade Rubén Lomba que sí que hai parón do 23 de decembro ata o 11 de xaneiro, sei que non hai Copa polo medio, non vin se hai ou non, pero semella que sí vai haber un pequeno parón neste Nadal. Bueno, por certo, isto lembrame que quero recomendarvos un vídeo moi interesante que vin hai uns días da media inglesa, no que o gran Ilio Leart fala e compara o volume de partidos que hai no 2024-2025 comparado co 2018 e o 2008, sobre todo o 2008, onde había moitísimos menos partidos, moitísimas menos competicións ao mesmo tempo tamén do que hai agora. Un vídeo moi interesante, como moitos dos desa canle magnífica, no meu punto de vista, que é a media inglesa. Imos coas valoracións, se vos parece. No partido anterior é interesante comentar que Iago Aspas, segundo os ouvintes do Bar Celeste, levou os 5 puntos, 3 puntos para Carl Starfelt e 1 punto execuo para Marcos Alonso e Jonathan Bamba. Está feliz o noso compañeiro e amigo Joaquín Bambista, el Cumbias, por ese punto de Jonathan Bamba. Así que Iago Aspas, atención, 26 puntos primeiro, segundos Borja Iglesias e Carl Starfelt con 13, terceiro Óscar Mingueza con 12, cuarto Marcos Alonso con 9 e quinto Hugo Sotelo con 7. Ese é o top 5 segundo as votacións dos colaboradores e tamén dos ouvintes do Bar Celeste. Así que, se non hai outra cousa que engadir deste 2-2, invítovos a que fagades as vosas valoracións. 1 punto, 3 puntos e 5 puntos, como fai normalmente Fernando, ou 5 puntos, 3 puntos e 1 punto. Quen se anima a comenzar? Venga, empiezo yo. Voy a empezar como siempre, desde abajo hasta arriba. 1 punto para Guaita, 3 puntos para Marcos Alonso y 5 puntos para Willet Swedberg. Moi ben, pois 5 para Swedberg, 3 para Alonso e 1 punto para o porteiro do Celta, Guaita, que, por certo, fixo un par de paradas importantes, especialmente unha, no que sacou unha man aí. Semellaba que non fixera nada, que era simplemente un disparo ao longueiro, pero non. Vemos a repetición e vemos que saca unha man providencial o porteiro do Celta. Susi ou Pablo, quen desexe ir primeiro? Pablo. Pois eu voulle dar un puntiño a Willo Swedberg. Pésame un pouco a pena de que non teña máis protagonismo. 3 puntos para Vicente Guaita e 5 para Javi Rodríguez. Pois Javi Rodríguez os 5, 3 para Guaita e 1 para Swedberg. Por suposto, todos os ouvintes que estean no chat, pois que deixen na parte dos comentarios, non no chat, senón nos comentarios, as súas valoracións. Susi. Pois vou empezar do máis baixo ao máis alto. Entón, un punto para Marcos Alonso
3 puntos para Williot e 5 puntos para Javi Rodríguez. Moi ben. Pois eu vou un pouco nesta liña tamén, porque eu comezo dando o punto para Guaita, un punto para Guaita, bueno, por esas paradas das que falaba. 3 puntos para Marcos Alonso. A min gustoume moito Marcos Alonso no partido, porque penso que fixo un traballo magnífico, tanto na primeira parte como na segunda parte, realmente. É para min a verdadeira rocha desa defensa do Celta de Vigo, está a facer que os outros xogadores melloren, non? Tamén. Pois os 5 puntos vou darllos tamén a Javi Rodríguez, pero non polo gol, necesariamente, senón por tamén todo o traballo que fixo ao longo de todo o partido. Gustoume moito Javi Rodríguez neste partido, xa falaban no Twitter que se o Madrid tiña interese, bla, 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 deixemos o Madrid. Fálase demasiado do Madrid, fálase demasiado do Barça. Falemos do Celta, e Javi Rodríguez fixo, dende o meu punto de vista, un moi bo partido, así que esos son os puntos que dou, 1 para Guaita, 3 para Alonso e 5 para Javi Rodríguez. Había que dicir tamén que Susi acertou a porra, tamén acertou a porra Rubén Lomba, que está na primeira posición agora da clasificación do Porra Time. Noraboa, Rubén. Noraboa, Rubén, noraboa tamén Susi, eu ainda non acertei, e Fernando acertou unha vez, pero fora de concurso, así que non entra na clasificación. Di por aí Manuel Seijo que Alonso ten un saber estar de gran xogador con moita experiencia, totalmente de acordo. Javi Rodríguez di tamén por aí Vicente Javier Zúñiga que pode crecer moito, sen dúbida é importante que estes xogadores canteiráns poidan crecer rodeados de xogadores importantes. Bueno, di Rubén Lomba, estou de acordo, é o paradón da xornada. Neste partido houbo un paradón da xornada e houbo un xogadón da xornada que foi ese magnífico esa magnífica xogada de Sweatberg que conseguiu que o Celta, despois dese pase da morte a Dubicas, se colocase 1-2 e case que parecía que o milagre iba a obrarse en Sevilla, pero desgraciadamente non foi o caso. Barça, non? Brevemente, haberá que falar do partido do Barcelona. Claro, non é a semana vindeira, pero como non hai fútbol do Celta a semana vindeira, pois tampouco hai Barceleste, así que hai que falar agora do que agardades dun partido no que o Celta vai xogar na casa, que é onde mellor xoga, contra un equipo dos grandes, que é contra os que tamén mellor xoga na casa tamén, non? Porque perdeu contra o Madrid, perdeu contra o Atlético de Madrid, pero xogando partidos moi interesantes, moi dignos, cunha imaxe, para min, moito mellor da que dá fora da casa. Entón, que agardades dese encontro? O Barça vén de perder fronte á Real Sociedade, e como dicía antes Susi, fora de que houvese foras de xogo ou non foras de xogo, pois o Barça tamén pode perder, o Barça que para min é o mellor equipo no que vai de tempada, non só porque vai de líder, senón tamén porque é o que mellor xoga, pois tamén ten días nos que non saca os 3 puntos, así que agardades, comezando con Pablo, Fernando e despois Susi, para falar deste partido do Barça, e se queredes, pois tamén entramos no Porra Time, e que agardades dese encontro dentro de 2 semanas, e por suposto, en bo horario, porque é un partido contra o Barça. Hombre, eso desde logo. Hai que ver tamén as baixas, porque se está falando de Lewandowski, Yamal, cuidado aí entre algodóns, e non o mesmo Lewandowski, Yamal que Ferran Olmo, por exemplo, que claro, poste a ver o banquillo destes equipos, a verdade é que se che cae a alma aos pés. Pero bueno, creo que tamén pasaba co Betis, polo que entrou desde abaixo. Eu creo que, sinceramente, que haberá que ver o partido o partido non, a forma de partir de Claudio Giraldez, pero con xogadores con velocidade, e aquí xa me empeza a sobrar un pouquiño Bamba,
esa defensa adiantada do Barça creo que pode ser maravilla para un Celta que gusta moito facer dano con xogadores incisivos como o propio Williot, con Hugo Álvarez, co propio Iago Aspas, e creo que tamén vai ser un partido para Borja Iglesias, da que non sexa tanto ese tipo de xogador. Eu teño por certo, Pablo, que Borja Iglesias no partido do Villamarín estivo moi só, desgrazadamente, non? Un xogador que podía ter tido moito máis balón nun partido como ese, estivo totalmente esquecido, pero non porque xogase mal, senón porque os balóns non chegaban ata él. E iso, para min, é dá un pouco a temperatura de como xogou o Celta, dende o meu punto de vista. E sendo incluso tamén un recurso para sacar o balón, porque Borja Iglesias xa sabemos que o xogo que ten ca espalda, que además coñece moi ben ali polo Villamarín, está ao alcance de moi poucos xogadores na Liga Española. Entonces, claro, esa excesiva maneira de sobar o balón, de pase a Ristis para Marcos Alonso Beltrán que move para Mingueza, outra de tal, querer dar incluso 2 ou 3 toques en área propia para sacar a pelota, pois sí que, hombre, fai botar un poquillo máis de menos a Borja. Non sei se hai que sacarse empezar aquí ca porra ou ainda esperamos por Non, se queres, pois, se queres, pois podes xa dar a porra que pensas que vai ocorrer dende o punto de vista do resultado e se marca o Celta, quen marca. Xa me vou adiantando. Bueno, eu creo que o Celta dáselle mellor o Barcelona co Madrid. Creo que xa lle disputou un Madrid diferente, pero o Barcelona creo que ainda lle vai salir mellor, malia o estado de forma. Non sei se as dúbidas poden pesar, si o tema este do fora de xogo, non fora de xogo, nos vai a perxudicar, porque isto é algo que xa se empeza a rumorear por aí, que pague o Celta os platos rotos desta última xornada, pero bueno, en cualquiera caso, eu vou repetir o mismo resultado que no Villamarín, 2-2, va a meter Iago Aspas e Williot Svedberg. Moi ben, 2-2, Svedberg e Aspas, os goleadores do señor Pablo Verdeal. E digo eu, Antón, si acertamos porra con goleadores, como que hai premio. Esa é a norma. Acertar a porra significa un punto. E se ademais diso, de acertar a porra, acertas algún dos goleadores, pois un punto máis por goleador. Unha viaxe a gastos pagos. Unha viaxe a Tennessee, a ver, se podes pagar a viaxe, sitio teño na casa. O que non teño é diñeiro para pagarche a viaxe, pero isa xa é outra cousa. Home, pero ver, acertar unha porra con goleadores creo que tamén ben o merece. Hai que plantear eso, Antón, hai que darlle unha volta. Penso que é máis difícil acertar o 11 de Giraldez, pero sí. Eu penso que tamén. Unha viaxe a Tennessee para ver o partido contigo, Antón, aí en horario cambiado. Por suposto, en horario cambiado en ESPN Plus, por certo, unha viaxe a Tennessee que xa sabe Fernando o que é, porque na miña boda no 2009 ali estaba Fernando, ademais como un dos groomsmen, como un dos padriños da boda. Es verdad. Bueno, yo coincido con Susi. El Barça le va a dar al Celta más espacios para hacer un poco más de juego. Pero claro, eso da igual, porque realmente la plantilla que tiene el Barça, pues aunque jueguen mal incluso en un despiste, como hemos tenido últimamente con esos regalos, porque en Sevilla, insisto, es algo a pulir y cuanto antes mejor. Se puede hacer un regalo, pero regalar más de un balón en 3/4 en campo propio, eso es un peligro que contra el Barça, aunque tenga solo un fallo de esos, te cargas el partido. Entonces, ojo con eso. Flick ha hecho del Barça, vamos, una máquina de matar, diría yo. O sea, nada comparado con el año pasado. El Barça está jugando y arrollando a la mayor parte de los rivales. En ese sentido, pues va a haber un poco que ir con pies de plomo. Vamos a tener espacio para jugar, pero ojo, con cómo se juega y con cómo se maneja ese balón y con las salidas de balón, insisto. Me gusta el estilo, pero no abusemos tampoco simplemente por quedar bien. Hablaba Pablo del tema este de los árbitros. No es verdad que el Barça ahora está protestando mucho por ese semiautomático. Hombre, es verdad que puede haber alguna cosa rara, pero me cuesta pensar que el Barça pueda meter mano en el fuera de juego semiautomático. Ya sería el colmo, ¿no? Que puedan modificar, que puedan mover las cámaras y esa detección ya me parecería brutal, ¿no? Entonces yo creo que el partido va a ser muy difícil incluso empatarlo, ¿no? Pero bueno, me voy un poco a tirar por el corazón celeste y voy a decir un 2-2, a ver si
si somos capaces de llegar aí. Pois Fernando tamén con 2-2, por certo que preguntaba Rubén Lomba se con 14-0 pois sempre acertas os goleadores, pero claro, os goleadores son puntos extra despois de acertar o resultado. Primeiro hai que acertar o resultado e despois, se ademais diso hai goleadores, pois puntos extras. Senón, claro, todo o mundo diría, pois 11-0, 11-10, claro, pois algún punto sempre sacas, ¿no? Fernando, quen marca? 2-2. Pues 2-2, vamos a poner a mi amigo Tasos Dúbicas un gol y a Willot Swedberg. Dubicas, Swedberg, xa dous de vos pensades que o sueco vai marcar, que non marcou fronte ao Betis, pero sí deu ese gol en bandexa de prata a Tasos Dubicas. Susi. 14-0 non o veremos nesta liga, vamos, no que me quede a mí de vida. Pouco máis que engadir o que dicían Fer ou Pablo. Eu penso que sí, que o xogo do Barça, como comentaba antes, vai nos beneficiar, pero bueno, ao final sabemos que sempre pecamos de facer algunha celtada, desas das que falábamos, a defensa vai ter que estar sí que melloramos moitísimo en defensa, a chegada de Marcos Alonso trouxe unha tranquilidade e deulle tranquilidade a Starfel, o que xa comentábamos noutras ocasións. Eu espero que plantexemos un partido moi serio en defensa e que aproveitemos eses espazos que o Barcelona deixa e que Giraldez tire deses xogadores que poden marcar a diferencia por mobilidade, por rapidez, por velocidade, como Mingueza, como Hugo Álvarez, como Williot, o propio Williot, que creo que no partido contra o Betis foi importantísimo, foi providencial a súa entrada. Eu na porra vou tirar, ia dicir un, pero voume decantar polo 2-1, vou tirar de pensar sempre que imos gañar, aínda que sexa dificilísimo, así que 2-1 pro Celta en Balaídos. Goles, mira, vou dicir un de Mingueza, que xa o dixen na anterior xornada e non pasou, un de Mingueza e outro de Williot. Pois parece que Williot marca seguro, segundo vos. Bueno, nos tres casos o Celta saca algún punto. No meu caso, que di Rubén Lomba por aí? Este Barça xoga de maravilla como o de Luis Enrique. Bueno, sí, efectivamente, o Barça para min é o equipo que mellor xoga. Non o teño visto moitísimo, pero o que teño visto tenme gustado moito, tamén cun equipo que tira de xuventude por necesidade, evidentemente, pero que está a funcionar moi ben con un entrenador, un adestrador no que non moitos confiaban realmente, e non sei por qué, pero está a funcionar moi ben tamén Hansi Flick. Bueno, claro, o Barça xoga Champions, dicían aí no chat, totalmente certo, pero aínda así ten un plantel que está evidentemente moi por riba do Celta. O Celta xoga mellor contra equipos como o Barça, pero dubido moito que o Barça vai a perder 2 partidos seguidos nesta liga, non? E sobre todo, despois desa decepción fronte á Real Sociedade, todas esas críticas, os árbitros, o fora de xogo, semiautomático, etc. Real Club Celta 0, Barça 2. Eu penso que o Celta non gaña este partido e tampouco pasa nada se non gaña este partido. Haberá que pensar nos que veñen despois, porque aí sí que hai algúns rivais directos que non son o Fútbol Club Barcelona. Así que eu non dou goleadores. Se acerto, pois gañaría un punto, porque non penso que o Celta vai a marcar e somente os goleadores do Celta valen nesta porra. Así que 0-2 digo para o Barça, evidentemente agardo trabucarme, pero é un bo Barça que, como di por aí Vicente Javier Zúñiga, Flick los está poniendo a 1000. Pois sí, efectivamente, está a facer moi bo traballo o xermano e o Barça está a xogar, eu penso moi ben. A dúbida para min é canto pode aguantar este Barça
en varias competicións pois a este nivel que no que por está cierto, nestes quiero hacer síntomas. una puntualización. Se habla ahí de que el Barça juega Champions después del partido de Balaídos. Despois, sí, bueno, claro, pero es que... pero pode ser, pero o que quería decir con iso é que pode que estea a pensar nese partido de Champions máis que nunha dosificación, non? Está bien Por que certo, pensemos en cualquier recoveco para sacar algo, eso está bien. Efectivamente. Por certo que Fernando e Pablo falaban antes dese fora de xogo semiautomático, eu quero deixar unha pequena reflexión sobre este tema, non? É unha cuestión que a min me molesta enormemente. Como de súpeto semella que todos os programas de radio, todos os programas televisivos, todos os podcasts que falan de fútbol, de súpeto chaman os árbitros, un día no Mallenco, outro, o da moto, etc., para falar do que é o fora de xogo semiautomático. Fanno agora, cando ten que ver con Lewandowski, ten que ver co Barça, se tivese que ver con Madrid, pois exactamente farían o mesmo. Onde estaban eses programas? Onde estaban eses árbitros que se chamaban para explicar, como se non soubesemos nós o que é o fora de xogo semiautomático, cando ocorreu co Celta, cando ocorreu con outros equipos que non son Madrid ou Barcelona. Por eso dejé yo de escuchar. Xa basta de enganar o persoal por aquí, porque sabemos claramente o que está detrás de todo iso. Non é unha didáctica do fútbol, é poñer inda máis presión sobre os árbitros para que faciliten as cousas a Madrid e a Barcelona, porque o que lle pase o Celta, o que lle pase o Leganés, o que lle pase o Mallorca, iso non lle importa a ninguén, pero o Barça o Madrid, isa xa é outra cousa, non, Fernando? Sí, por eso digo que hace tiempo, mucho tiempo, ya meses, no sé si un año, dejé de escuchar ya los programas nacionales de deporte. Pues tempo que gañas, Fernando, tempo que gañas, desde o meu punto de vista. O que hai que escoitar é a canle do señor Pablo, as emisións radiofónicas do señor Pablo, pero fora diso, eu penso que pouco máis. Que pensas diso ti, Pablo, como xornalista? É dicir, por que agora os xornalistas comezan a convertirse en pois non sei, en profesores, en didácticos da arbitraxe cando ocorre con Lewandowski, pero non cando ocorreu con, pois non sei, co Panda ou con algún xogador do Celta? Home, a ver, é lógico, non? É pura audiencia realmente, pero isto non se inventou co fora de xogo semiautomático, inventouse hai moitos anos, inventouse co racismo con Vinicius, porque antes non había racismo na Liga, porque non lle pasaba absolutamente a nadie. Isto xa está claro que é así, pero bueno, hai que entendelo tamén, non? Eu entendo que a min me interesa o Celta, a Unión Deportiva Ourense, algún partido que me poña, se o botan en Dazón, porque non teño Movistar. Pero bueno, moita xente que falamos desto de que por que non se fala máis dos outros equipos, pois lógicamente haberá moita xente que lle guste o Celta, pero que o segundo que máis lle interesa escoitar é o Madrid ou o Barça, non a Real Sociedad, por exemplo. Entonces, pois, lógicamente, cando lle toca a estes equipos, que además seguramente teñen moita máis man para decidir cuáles son os temas de conversación que se falen en todos estes programas, é cando se saca o tema a coalición. Bueno, a verdade que era curioso. É certo que a min pareceme moito máis cómico as imaxes esa do talón de Marcos Alonso e do pé de Dubicas da primeira xornada, porque a verdade que a foto era terrible, pero sí que a foto de Lewandowski daba pé a decir, este é o pé do da Real e do non sei que. Bueno, xa sabemos que está todo inventado, que isto chega o día que perde o Barça, e que igual se o Barça gañara 1-4 en vez de perder 1-0, a portada do Marca non tiña a foto do semiautomático, non hai moito máis que explicar. O conto xa está contado. Sí, estou de acordo. Tampouco penso que haxa que igualalo coa situación do racismo, porque o racismo realmente sí que existe nos campos de fútbol. É dicir, deuselle máis visibilidade agora cun certo xogador. Pero a realidade é que quen negue que o racismo non existe nos campos de fútbol en España e noutros países, evidentemente tamén, é que ou non estivo neses campos de fútbol ou ten unha axenda pois política ou ideolóxica ou que sexa detrás, non? Esa sí que é unha cuestión claro, la pregunta que hay que hacerse es si en la Liga los dirigentes, los que mandan más, sabían que había racismo antes de que a Vinicius le pasara eso. Había que no, por supuesto que sabían, pero... Es la pregunta que hay que hacerles.
claro. Claro, por suposto que sabían, pero non están preocupados desas cousas, Ya, ya. evidentemente. Somente se preocupan desas cousas cando son cuestións que poden, de algún xeito, vender ou que poden afectar ao produto Está claro. vendible, non? Para min iso está bastante claro. Susi, como vestís a cuestión? Para ir No, rematando xa. No, é que racismo houbo sempre e por desgracia probablemente haberá sempre. O que pasa é que, claro, falase agora porque afecta a estrela do Real Madrid. Cando pasaba con outros compañeiros, con xogadores de multitude de equipos, cando lle pasaba, o que leva pasando, por desgracia, toda a vida. Por sorte, agora a Liga está máis concienciada e, bueno, buscan ser responsables de berros xenófobos nas gradas. Sí, pode ser, pero que pasa que as cousas só se comentan cando afectan os de arriba. Está ben, por un lado, sí, que lle dean visibilidade a problemas reais que existen no fútbol. O que pasa que, claro, o das arbitraxes, os árbitros equivócanse multitude de veces, e parece que soy importante cando lle afecta principalmente o Real Madrid, en segunda instancia tamén o Barcelona. Así que, bueno, Sí. ao final... Y para poner la guinda, el Real Madrid, que presume tanto de valores, bueno, pues ahí lo demuestra cuando no acude a un evento, pues porque no le van a premiar al Madrid. Ahí está otro valor del Real Madrid. Como no premian a su estrella, yo no voy a esa fiesta. Muy bien. Sí, bueno, ese sería outro debate interesante tamén, pero que ademais tiene que ver. o que eu diría, non vou falar moito disto para rematar xa, pero simplemente dicir que sei que Antonio García Tejero quere falar disto nalgún programa subseguinte, pero para min o problema do racismo está na base xa, está na base da sociedade, pero tamén na base do deporte base tamén, e non estou a falar só de España ou de Francia ou de Inglaterra, de todos os sitios. Podo dicirvos que como árbitro de fútbol aquí nos Estados Unidos, onde o fútbol non ten a importancia que teñen o fútbol americano, o béisbol, o baloncesto, eu como árbitro de fútbol, nalgúnha ocasión, algunha das xogadoras ou xogadores que arbitro dixéronme que escoitaran berros racistas dos pais dende as bancadas. Pero eso pasa aquí, Antón. Sí, non digo que non pase. Moito máis en equipos destos grandes, en canteiras grandes que collen moito talento internacional, en categorías pequenas, os xogadores africanos que son moito máis voluminosos, pues prácticamente falarlle como se foran animales, ¿no? Este aspecto. Entonces, pues bueno, xa sabemos o que pasa. Lóxicamente, creo que o tema Vinicius é un gran altavoz porque é unha marca en sí mismo e todo o que representa, pero cando a Manolito a pé lle chamaran de todo no campo do Getafe, pois eu puxen un tuit hai 3 ou 4 anos, pero non houbo este revuelo, e o parche aquí da Liga era exactamente o mesmo. Entonces, esa é a lástima que me queda, que os valores dunha competición vayan en función do nome e non da causa. Claro, pero penso que a causa pode aproveitar esa situación porque realmente o problema existe aí, máis alá e máis sacó de Vinicius. Se son os propios pais que están a facer iso en categorías inferiores, en partidos, o de Dani Alves co plátano, etcétera, pois esas cousas evidentemente forman parte da sociedade e maniféstanse, non? Nos campos de fútbol. O que é tamén moi triste é que se manifestan nos campos de fútbol utilizando como diana para esas invectivas, para eses insultos a nenos e a nenas. Claro, iso está aí. E despois, evidentemente, sae a superficie. A min, Vinicius é un xogador que me cae moi mal. Parece un grandísimo xogador, pero o que eu vexo de él como personaxe, como persoa nos partidos, non me gusta. Pero o derradeiro que vou facer eu é insultalo dun xeito racista. Iso é o que non pode ser, sexa Vinicius ou sexa quen sexa. Entón, se pode aproveitar que está ese escaparate, porque o Madrid e o Barça é o único que importa, pois para denunciar este tipo de cousas, pois tampouco é que me pareza mal, pero entendo que Pablo, pois sí, se hai 4 anos falabas ti diso, a ninguén lle importaba,
pois ten que chegar un momento no que sí importa. Ten que aí chegar un momento no que se paga algo, non? Falamos moito da competición, pero creo que os clubes teñen moito que facer e que decir neste aspecto. E creo que non é por autotirarnos flores, pero unha grada animación de Balaídos, moitos rapaciños novos que igual se queren facer graciosos e demais, escoitei moitas reprimendas a rapaciños por insultos racistas. E creo que eso noutros campos non pasa. Entón, aí, o tema, por exemplo, nunha grada animación onde estuvo, no campo no que estuvo Fer o fin de semana ou no campo do Xetafe, pois igual a cousa é diferente. Hai que preguntarse por que é diferente, que cousas se permiten, onde hai que pôr máis o foco. Sí, pero yo te puedo contar un detalle de eso, Pablo, ahora que sacas el tema, ¿no? El otro día, por desgracia, dentro de nuestro grupo, había un grupo que se dedicó la primera y la segunda parte a insultar de manera clara al Betis y a su afición, ¿no? Es decir, yo afortunadamente estaba lejos de ese grupo y bueno, es algo que me duele porque al final esas personas hacen que la visión global que tienen de nosotros sea esa, porque el grito se escucha más que otras cosas. Entonces, claro, esa visión que tú creas está perjudicando a gente. Yo creo que más del 50% éramos personas que iban a animar al Celta y no hacer otra cosa. Pero claro, con esos gritos miran para el grupo y al final nos ponen a todos en el mismo saco. Entonces, durante la primera parte y la segunda, pues yo te estaba teniendo vergüenza ajena por esos gritos, ¿no? Contra un equipo que además históricamente yo creo que a nosotros el Betis nos tiene que dar igual. Y indiferente. No fue el caso, claro, pero claro. Y de hecho tuvo que actuar la policía. Entonces, bueno, en fin, cosas que cuanto menos publicidad, mejor. Falta de educación y habrá que trabajar en eso. Claro, porque ademais animar a un equipo non pode ser sinónimo con insultar o equipo rival ou os xogadores rivais. Bueno, rematamos non con a Teijeireta, porque Antonio García Teijeiro non está aquí, pero el asegura que a chegar para o vindeiro programa ten 2 semanas de descanso até que chegue ese día post-partido co Fútbol Club Barcelona, así que, bueno, rematamos o programa animando, por suposto, a todos e a todas a que deixedes as vosas porras e tamén as valoracións dos xogadores non na parte do chat, senón na parte de abaixo dos comentarios para que eu poida durante a semana computar eses puntos. Vémonos non moi axiña, pero sí dentro de un par de semanas para falar dese Barcelona Real Club Celta de Vigo. Susi, moitísimas grazas, como sempre, por pasar polas cámaras e tamén polos micrófonos do Bar Celeste. Volta sempre que o desexes. Sí, non sei se Sin palabras, Antón. Non sei se Susi quedou sen palabras ou é que non. Creo que non escucha. Semella que non. Non, é que perdín a conexión aí un momentiño. Agora sí. Estábamos a despedir simplemente. Sí, no, agora sí que te escoitamos. Perdí a conexión un momentiño. Agora semella que tamén. Pero bueno, grazas, Susi, por estar aí ao outro lado da liña. A ver, sí, non? Pode ser? A ver se recuperamos. Penso que en Von ou Vaughan non pagaron o recibo do internet. Pode ser. Bueno, señor Pablo Verdeal, unha forte aperta. Moitas grazas por partillar este tempo connosco aquí no Bar Celeste e, por suposto, a todos e a todas que esteades aí, se non coñecedes a canle do señor Pablo, pois señor Pablo con W ao final, señor Pablo para min, señor Pavlov, e aí moito contido moi interesante do Real Club Celta de Vigo. Grazas, Pablo, por estar aquí. Grazas a ti, Antón, pola invitación, a Fer e a Susi pola compañía, sobre todo a xente do chat, e que se suscriban, porque falaban moito do giralcóptero. Claro, ali na miña canle, Antón, cando falamos do giralcóptero empezamos a ver emojis estos de Giraldez cunha hélice na cabeza para facer emoticonos para miembros. Hai que chegar aos 1000 suscriptores, así que, por favor, camiño dos 1000 suscriptores no Bar Celeste. Para a próxima, espero que non teña que coller unha baixa no traballo para volver, pero que se pase por aquí o señor Antonio. Jolín, que... El sempre está, prácticamente estivo en todos os programas, pero justamente este non vivo partido, entón non quería participar.
Gústame moito escoitalo, a ver si para a próxima coincidimos. Nada máis. Pois mira, a vindeira ocasión na que estea, eu envíoche tamén a invitación, e se podes pasar, aunque sexan 10, 15, 20 minutos, pois Fantástico. aquí estamos. Fantástico. E Fernando, o amigo, cofundador do bar, que estivo no Benito Villamarín, grazas por estar aí, como sempre, do outro Gracias lado da a liña. vosotros. Yo tengo la teoría de que Antonio me esquiva, pero bueno, ya lo hablaré con él en privado. No. No, gracias por eso, por volver a estar aquí pues en esta pequeña charla que realmente hace que nos desahoguemos un poco y que realmente digamos por dónde tiene que ir este equipo, que al final yo creo que coincidimos en lo grueso de lo que hablamos. Y gracias a todos los seguidores, saben que nos tienen y además seguimos creciendo en zonas como Spotify, vamos creciendo poquito a poco. Siempre hacia arriba los seguidores, nunca hacia abajo, y en Facebook ya de sobra tenemos muchísimos, y por supuesto en YouTube, que es el canal, digamos, el embrión de donde salió el Bar Celeste. E penso que Susi está ainda aí. Estou, perdoade que, bueno, a conexión fallou un pouquiño como falla a nosa defensa de vez en cando, pero aquí seguimos. Moitas gracias a vos, encantada de pasar un rato con Pablo, Fer e contigo, Antón. Bueno, gracias a todos os ouvintes que están aquí. Xa empezo a recoñecer nomes de xente que participa en todos e cada un destes programas, así que encantada. Se me deixe solamente xa que o fixen o día anterior, recordar que bueno, que estas xornadas celtas non tiveron a sorte de puntuar. 1-0, non? Sí, 0-1 contra o Sárdoma, rival directo neses postos de metade da táboa cara arriba. Bueno, derbi vigués. Ao primeiro derbi vigués non se decantou o noso favor, pero bueno, a ver se hai máis sorte na próxima xornada. Bueno, animar a todo o mundo a que arroupe se gastar as rapazas, que se pode, dicía outro día Jorge, que agora é máis fácil achegarse ao estadio porque hai lanzadeiras en Vigo. Pódense ver os partidos a través dunha plataforma que se chama GS 360 Play. Sí. GS 360 Play. Así que se alguén non pode achegarse a Madroa ou a calquera outro punto, pero quere ver que fan estas rapazas no campo, que non lle pegan mal o balón. A lo mejor Donald Trump te capa la conexión con GS 360, pero bueno, de Donald Trump descarto. De Donald Trump prefiro non falar para que non estope a conexión, non só a conexión, senón o programa ou o país enteiro. Pero bueno, diso non... Ese outro podcast. Ese outro podcast diferente. Por certo que as celtas sí que xogan esta vindeira semana, o día 17 de novembro, xogan fronte ao Lugo, pode ser? Xogan fronte... Pois Sí, mira, non aquí apuntado, sei que xogan na casa. Xogan na casa fronte ao Lugo, partido 11 de 30. Segundo vexo aquí. Entón, pois, para animar as celtas e tamén o Celta no partido que van ter dentro de 2 semanas fronte aos blaugranas, estades xa preparadas para pegar ese berro celeste? Vamos allá. Bueno, deixo o balón botando, estades aí os tres, a trío perfecto aí, en armonía. Susi, Fer e o señor Pablo, como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta! ¡Celta!